Atopámonos diante do restaurante Paz Nogueira, parada obrigada se queremos falar do Castiñeiriño. Afamado restaurante en Compostela polas BBC, bodas, bautizos e comunións. Que compostelán non veu aquí algunha celebración? Pero este restaurante é moito máis ca iso. Na súa web din que a súa fundación foi no 1840 e que tivo diversas funcións, dende ultramarinos, carpintería e incluso acolleron corridas de touros. Tamén sabemos que foi parada e fonda, xa que está a escasos 4 km de Compostela. Foi centro cultural e relixioso ata finais dos anos 50 e un dos sitios máis importantes do alter ego do Camiño Real, o chamado Transversal de Santiago a Pontevedra, que se desviaba por Pontevea para evitar as constantes inundacións de Padrón e Caldas, o que facía que pasara por aquí para entrar na cidade. Aló, polos anos 30, Castelao e Cabanillas fixeron o camiño a Santiago pasando por Bandeira, entrando pola actual estrada de Ourense, é dicir, por onde estamos agora. Aquí confluían as estradas que viñan de Ourense a Bulla, Silleda e a Estrada. Se avanzamos un pouco ata a entrada da rotonda, poderemos ver a man dereita o veciño barrio de Conxo. Seguimos o percorrido cruzando a rotonda, dirección a Estrada, e continuando por esta mesma man. Imos a desviarnos por ese camiño da dereita para ver o núcleo do Combarro.